Os cartéis evolucionaron moito. Temos un antes e un despois. O antes era a campaña do Estatuto de Autonomía diseñado polo propio Castelao. Galicia aterrizou no mundo das eleccións e da democracia cunha campaña cuestionada, a do Estatuto de Autonomía. A campaña concedeuselle a unha axencia de publicidade de Madrid e os textos saían en castelán. Confía en nuestro estatuto. E con outra que creou tendencia na política nacional. Brindoulle o PP a súa primeira victoria en toda España. Foi a primeira vez que probou unha campaña moderna, non? O Partido Popular facía campañas nostálxicas do franquismo. Eu fui o primeiro que dixen que había que facer campañas postconstitucionales. Convertímonos despois os galegos nunha especie de formadores. As campañas son cousa de inxenio, pero tamén de financiamento. As forzas que xa máis cartos tiñan, pois mesmo daquela, segmentaban o mensaxe, ideas distintas para o agro, ideas distintas para a pesca. Nunha campaña ou tes cartos ou tes suelas de zapato para gastar e andar. Agora lemos menos, pero tamén hai técnicas que nunca morren. Algo que, por certo, retomou agora o Partido Socialista, que é usar tamén a bandeira. Hai historias de éxitos e tamén de fracasos. As autonómicas nas que se presentara Abel Caballero como candidato á Xunta de Galicia. Unha campaña nefasta, foi terrible por os mensaxes, pola falta de estrategia. A crónica anunciada do fin do fraguismo avivou a disputa nas autonómicas do 2005. O candidato era o protagonista. Futuro e modernidade con cazadora de coiro incluída, fronte ao medo descoñecido empregado polo seu rival. O produto é o candidato e a marca é o partido. E a veces trátase de facer unha marca do propio candidato. Cando a formación non marcha ben, o mellor é fixarse só no candidato. Feijóo se vende el directamente, non está o partido detrás, non o Partido Popular. Viceversa, cando é candidato, pois non é moi coñecido, pois aproveita esa marca. Acabámoslo de ver pois en Cidadáns. Penso que nas anteriores autonómicas en a nova cometeron o erro de meter moitos candidatos sin ningún líder claro. Entonces tú nun cartel, cando ves moitísimos candidatos, dices, onde está o líder? Coas redes sociais, os erros saen aínda máis caros. Non nos conformemos, Galicia merécese máis. O sea, a primeira frase en castelán e a segunda frase en galego, non? Tes que facer todo ben e intentar meter a pata o menos posible en todos os elementos. Non está claro se unha boa campaña pode axudarche a ganar unhas eleccións, pero si está claro que unha mala campaña pode axudarche a perdelas. O marxe de convencemento dunha campaña electoral está cada vez máis limitado. O problema é que ese 20% é fundamental. Son a estos os indecisos os que van dirixidas.